Boas tardes, sexta, non? Sexta charla, encantados de que siga habendo xente, de que vexo caras novas cada día. A verdad que comentaba antes co chaval que traía o catering que casi sempre somos o mismo número de persoas os que nos vamos xuntando ao final, pero cada vez hai xente diferente. E todo o mundo penso que ven moi contento porque a verdade é que eu que me chupei as 5 é un gustazo escoitar aos compañeros falar, cada un co seu punto de vista, coa súa perspectiva. E hoxe a verdade que quero yo dicir públicamente que xa yo dixen antes, estou super agradecido de que viñera Siri porque sei que para ele é un esforzo grande, porque ten carga familiar e porque non se lle pon nada ben xusto os xoves, que bueno, nos parece o día máis axeitado para facer isto. Entonces estou moi agradecido por un lado por eso e por outro porque é a primeira persoa dunha xeneración diferente do que a toda agora dos compañeros que a toda agora teñen vido o contrario o que nos permite abrir a veda a eses outros compañeros aos que lle estou insistindo de que teñen que vir tamén a amosarnos a súa experiencia xa non a nivel de obra, sino a súa experiencia profesional que temos moito que aprender os novos. Da obra van a falar eles porque, bueno, todos sabemos que a catedral luce dun xeito distinto desde que eles están a traballar, así que os vou a deixar falar que é importante. Graciñas por vir e despois seguimos cun debate entre todos. Moi ben. Gracias, Rafa, pola presentación e bueno, boas tardes a todos. Dame así un pouco de corte, non? Despois de todas as charlas que foi habendo aquí, que eu non as vin aquí, pero funas vendo despois nos vídeos, e a verdade é que a xente estaba facendo unhas cousas tan chulas que dá un pouco de vergonza vir aquí a contar o que as pequenas chorradas que fomos facendo nós, non? A min dábame tanta vergonza que ao final dixen a Sonia que falara ela de arquitectura e eu pois falo do que se me acorde así durante o camiño por contar máis unha experiencia vital que outra cousa. Antes de nada, bueno, pois tamén é eso, porque a min o de escoitar as cousas da arquitectura, o escoitar os arquitectos sempre me parece así, antes estaba falando con Nica aí que dice que somos moi malos negociantes e aparte pois somos moi malos comunicadores os arquitectos en general, non? É normal, non? Porque utilizamos un idioma que é difícil, que utiliza moi pouca xente, non? O idioma este que se chama sistema diédrico, co que perdemos tanto tempo, e é un idioma pouco inteligible, non é nada normal, non? Entón, eso para a xente é difícil. A parte, temos unhas manías de falar que tamén son curiosas. Falamos moito en primeira persona, cando contamos as obras, deixando de lado o resto da xente que participa, por exemplo, os indeseables dos aparejadores, os cabróns dos contratistas, etc. Todo eso, a parte, hai unha cousa que a min, eu sempre o conto porque a min sempre me parece moi curioso, que contamos as obras no pretérito imperfecto de indicativo. Eu anotei das cousas que fomos escoitando, das cousas que iba vendo por aí, pois anotei aquí algunhas. En esta obra quería conseguir, buscaba, esto quedaba así, el material era, el solar tenía pouco ancho, teníamos este espacio, non? Sempre estamos falando no pretérito imperfecto. E se vedes dos temas de lingüística, o pretérito imperfecto indicativo é un verbo que está facendo referencia a unha acción que está sin acabar. Se está sin acabar é que algo quedou mal, non? Entón, é o que normalmente se chama un gatillazo, non? Que as cousas quedaron aí a medias. Sexa como sexa, bueno, pois por iso a min non me apetecía moito falar de arquitectura, porque tamén me sai así cando estou falando, e entón, pois apetecíame máis contarvos a miña vida. E é máis ou menos o que vou facer así nunhas cantas pasadas moi rápido, porque eu sei que despois Sonia se enrolla e cómprelle tempo.
eu, igual que o pai de Sonia e Celso, que anda por aquí, nacín en Laroá. Creo que somos os 3 mellores arquitectos de Laroá, os 3. Nacín uns anos para aquí da Idade Media, pero non moito. Foi xusto inaugurando a década dos 60, nacín o primeiro día da década dos 60, e nacín e vivín hasta os 5 anos nunha casa pasiva. O sea que isto non é nada novedoso. Era unha casa que non consumía absolutamente nada, consumía cero. Ahora tampouco ofrecía absolutamente nada a cambio. Solo tiña unha ventana cara ao norte e tiña unhas paredes grosas, había moi pouca luz, e a min o que máis me jodía era que desde ali non se escoitaba o canto da ras, desde aquela casa. E aí, como digo, vivín hasta os 5 anos, e a casa era pasiva, pero tiña cousas curiosas. Alguén decía: Siri, acende a luz. Entón, eu collía e iba a buscar o candil que estaba ali na outra habitación. Ou decía: Siri, auga. E eu collía o caldeiro e iba ao pozo do tío Luís e traía auga para ali. Aí, máis ou menos o que se fai agora, non? Domótica total. Bueno, pois, nesa época viña por Laroá un tipiño que era un médico catalán que tiña moita pasta e era moi simpático, non? Entón leíanos o periódico, collía o periódico, traío e leíanlo, e tiña a manía de ir colocando, leía as noticias, entón de vez en cuando introducía un por delante e de vez en cuando introducía un por detrás, cando lle iba aparecendo, non? Entón trouxemos aquí, collí unha noticia de onte calquera, onte estaba o periódico cheo destas noticias, é da región, o sea, de onte. Entón, el leía, por exemplo: agentes de la Guardia Civil de Orense han notificado este miércoles a Manuel Baltar por delante, presidente de la Diputación de Ourense por detrás, que se le investiga por un posible delito contra la seguridad vial por delante, contemplando el artículo del Código Penal por circular con exceso de velocidad por detrás. Entón, sempre iba facendo esa coña, non? Entón, de vez en cando aparecían cousas con moito sentido cando iba lendo, non? Entón, bueno, pues, foi o que me deu a min a gracia para poñerlle o título á conferencia, por delante e por detrás. Eu vou contar dúas vidas e Sonia contar depois un par de obras. Eu hasta os... bueno, como a todos, casi todos, sobre todo os que tuvemos unha formación así de arquitecto ou de similar, pasámonos 30 anos formándonos, o cual é un dispendio de la hostia da vida, porque aquí, ao final parece que estamos formándonos para vivir outros 30 anos, o sea, non paga a pena, non? Pero, bueno, é así, non? E entón, eu, esa etapa da vida dividina de 5 en 5 anos, non? Botei os primeiros 5 anos aprendendo a falar, 5 anos despois seguintes aprendendo a escribir, logo xa vim para aquí para Ourense para os curas e entón neses outros 5 anos aprendemos as 4 reglas e algo de historia sagrada. Os 5 anos seguintes aprendín a tectónica de placas co hermano Graciliano e moitísima máis historia sagrada. Os 5 anos seguintes, pois xa maiores, aprendemos as derivadas, as integrais, e tratando de olvidarnos da historia sagrada un pouco. E os 5 anos finales da formación, que os que completan os 30, aprendemos moito sistema diédrico, excesivo sistema diédrico, moita estática, pouca construción e excesiva historia das vacas sagradas da arquitectura. Nestes 5 últimos anos, alguén se ri por aí, vou na pasar, porque non paga a pena. Nestes 5 últimos anos da formación foi cando tuve a sorte de compartir traballo con moita xente daqui, así de moito prestixio, pois compartimos traballo con Pascuala Campos, con César Portela, con Carlos Meijide, con Iago Seara, con Javier Suances, e
E, bueno, e sobre todo, pois, con Alfredo Freixedo e con Chus Blanco, non? Que son pois, os que seguramente máis me influíron na miña forma de ser como arquitecto ao longo da vida, non? Alfredo, pois, é o arquitecto máis completo que coñecín nunca, moitas máis cousas, pero... E Chus é a persoa que ten máis sensibilidade cara a vida, pero cara a arquitectura tamén, de todas as persoas que coñecín. Bueno, pois, a partir de aí, desa época, cando se rematou a formación, entón empecé a contar, en vez de 5 en 5 anos, empecé a contar de 10 en 10. E moitos xa mos coitastes moitas veces, pois como casi todos, cando acabamos a carreira, intentei pois, ser un arquitecto bo, de prestixio, non? Como casi todos, o sea, dixen, vou a facer obras boas e que saian tal e ter un arquitecto de prestixio. E non o conseguín por parvo, porque a verdade é que fun tendo encargos moi chulos, non? Nada máis rematar, tuve a oportunidade de traballar nun sitio tan magnífico como a iglesia de Santa Mariña de Aguas Santas, non? Que é un sitio que eu lle sigo querendo moito, non? E aí, bueno, pois, coa tontería de facer unha cuberta nova, pois, fomos facendo, bueno, ainda vedes os dibuixos, que son estes dibuixos que se facían na escola e demais, e bueno, pois fomos tratando de desviar algúns cartos para divertirnos ca arquitectura, e eu desvieinos para facer unha chorradita aí na fonte, ese canalciño que anda por aí, que leva agua desde a fonte ao lavadeiro, e que parece que a agua vai en superficie, aínda que é un trampantoxo total, non? A agua vai por debaixo, e parece que por arriba vai unha mínima lamanía de auga. Pero, bueno, pois, o que falaba antes con Rafa, non? Que aínda nas obras máis sosas de todo, sempre atopas algo para divertirte, e iso é o bo que ten esta profesión, non? A única cousa boa, porque malas ten un mogollón delas. Tamén nos encargaron, naquel momento, encargaronme a rehabilitación, a restauración do archivo da Catedral de Ourense, e traballar na Catedral, pois xa son palabras maiores, non? O archivo, pois, aquí vedes na condición que estaba, que era desastrosa, non? E entre as cousas que se resolvían naquel momento, que era preciso resolver, pois está o acceso, que era colocar unha escaleira para acceder, e, bueno, pois, non se me ocurriu naquel momento nada millor que ese prisma que vedes aí na foto da dereita, un prisma de vidrio, unha escaleira triangular, que, bueno, xa o teño contado un montón de veces e non paga a pena, non? Pensade que estamos falando dunha época que é uns anos para cada Edad Media, como vos decía, non? Na época que eu estaba facendo isto, aínda se estaba acabando a iglesia de Santa Eufemia. A única torre que ten a iglesia de Santa Eufemia estábase facendo nese momento. O sea, para que vexades un pouco o contraste das cousas que estou visto desde agora, pois é unha chorrada, pero no seu momento pois tiña o seu atrevemento de persoa pouco cabal, non? Bueno, aí hai unhas fotos do interior e de cousas que tampouco paga a pena ver moito. Tuve unha oportunidade tamén, o sea, mirade que cousas máis chulas para arrancar, non? Tuve unha oportunidade de traballar na fortaleza de Maceda, non? Que estaba completamente en ruínas e que, bueno, pois foi durante varias fases, algunhas delas chulísimas, como a de ir desescombrando, e aí con aquel constructor que tan magnífico que era Carlos Prieto, pois ir definindo de que sitio era da muralla cada pedra que se iba atopando, non? Era casi como un puzzle que cada pedra iba encaixando no seu sitio. Vedes que estou falando nun pretérito imperfecto e indicativo, non? Bueno, pois, foi un momento tamén moi chulo desa época en que as maquetas aínda non eran virtuais, sino que se facían efectivamente con contrachapado e con corcho. Os dibuixos seguían sendo estes dibuixos así tan amanerados da escola, non? Bueno, pois, a cousa esta de unha ruína sobre a que aparece algo construído detrás, non? E algo máis novo detrás, pois volve ser o mismo que agora, non? No momento que estamos agora, pois é unha tontería e casi o facemos de memoria, non? Pero naquele momento tiña a súa gracia tamén, e eu pasei moi ben, tamén o pasei moi mal, Bueno, hai por aquí algunhas fotos, eu como casi non teño fotos, botei mao a hora de algunhas de
Julio, de Xulio Conde, que é este personaxe tan raro que hai en Maceda, que é capaz de convertir o Club Ciclista de Maceda nun dos máis importantes de Europa. Bueno, pois el fai estas fotos tan chulas, porque mandan carbicis por ali. Bueno, tamén nos entretuvemos facendo mobiliario e demais, porque é un pequeno sitio de turismo, casi de turismo rural, bueno, un pouquiño máis grande, pero non moito máis, non? Son, ao final, 6 habitacións, creo que eran, máis ou menos. Non? Bueno, acabouse esa década na que eu intentaba facer boa arquitectura, estabas acabando a década e eu dábame de conta que debía desistir de ser un bo arquitecto porque non o iba a conseguir. Entón, dixen, bueno, pois os seguintes 10 anos da miña vida xa non vou perder o tempo nesto e vou a dedicalos a facerme rico. Non? E entón, pois, as obras que vos vou a contar agora, bueno, non vos conto nada, simplemente vos enseño a cantar fotos, son desa época en que eu intentaba ser rico. Aí vedes, son evidentemente, pois hai que traballar cos promotores, facer cousas dese estilo, e incluso facerlle, como sería, o sistema publicitario para unha promotora que é Silsete, e entón fixemos ese lema tan chulo que é de pisos caralludos. Non, porque todo o mundo poñía nos carteles pisos de lujo, pisos non sei que, tal, e eu dixen, non, tedes que pôr pisos caralludos. Bueno, foi un éxito total, o sea, en Xinzo todo o mundo sabía, falaba, cando iban a comprar a unha inmobiliaria, só lle pedían os pisos caralludos, porque era unha cousa de prestixio, eran magníficos. Funcionou de maravilla. Bueno, pois desa época son, bueno, estas cousas de edificios dese estilo, que son, bueno, pois intentando divertirse con cousas que teñen pouco marxen para divertirse, non? Fixemos máis cousas nesa época, non? Intentando facerme rico, pois restaurar pobos abandonados, non? Esta foto tan chula que vedes aquí é do Salgueiro, un pobo que estaba abandonado, levamos moitos anos abandonado no Xurés, e aí participamos, pois, tratando de rehabilitar ese pueblo, o mismo que outro que, bueno, esta é outra foto dai, este outro que está cerquiña de Vilar de Santos, que se chamaba Sai, que este quedou abandonado máis recientemente, nos anos 60, e neste momento foi cando se incorporou Sonia Xá. Ela aínda non viña ca idea de facerse rica, aínda estaba na fase de facer boa arquitectura. Entón, por iso aquí hai esta mezcla de cousas que, por un lado, estou eu tratando de facerme rico e ela tratando de facer boa arquitectura. Bueno, pois contovos que tanto un como outro foron inversións moi importantes da Xunta e pois agora terá que vir algún outro arquitecto a volver recuperalos porque volven a estar completamente abandonados, tanto un como outro. O sea, toda a inversión que se fixo, sobre todo do Salgueiro, porque hubo que levar ali instalacións, carreteras, bueno, de todo, a luz, bueno, un despliegue enorme e non o aproveitaron absolutamente para nada. Non? E este de Vilar de Santos, pois tampouco, está cerquiña de Vilar de Santos, a uns 200 metros, e agora anda Mon de Bane tratando de facer ali, pois, nas ruínas do que nós restauramos, tratando de facer ali unhas pinturas ali. Bueno, pois isto son unhas imaxes, vedes que é unha época na que o Aceiro Corten pois tiña o seu halo de modernidade e demais, entón, bueno, pois aquí andábamos con eso, non? Con esas historias. Bueno, son uns apartamentillos pequenos, unha cantina, bueno, era un pueblo que se intentaba que fose para turismo e non chegou a ser absolutamente nada. Nesa fase tamén tuve a oportunidade de traballar noutro sitio tan chulo como o campamento romano de Aquis Querquernis, ali con esa dualidade que sempre fan o Santi e o Colmenero, non? De que un tipo sensato e un loquito da vida, entón, pues, tratando de entender os dous. E aí, bueno, pues, se fixeron un montón de cousas, pois, entre elas ir tratando de consolidar e de crecer as ruínas. Fixemos tamén un centro de interpretación que bueno, pues, está ali ao lado do campamento tamén e que xa leva ali un montón de tempo. Bueno, máis cousas desa época, pois é unha restauración dun pazo,
outra persona destes loquitos que andan pola vida, que é un señor alemán que se comprou o pazo aquí en cerquiña de Maceda, ali en Challoso, e que decidiu renunciar a unha vida de empresario normal para vivir nun pazo que restauraba e que leva restaurando todo o tempo. Bueno, hai algunhas fotos deso tamén, non paga a pena, quero dicir que son cousas, como estou contando a vida, non paga a pena que deixamos nada de arquitectura. Tivemos a oportunidade hasta de facer unha ponte, que iso xa é estupendo, facela non, vamos, dibuixala, aquí. É no embalse das Conchas, un sitio que había o ponte do Poldrado entre Muiños e Bande, que os pueblos estaban prácticamente unidos, e cando fixeron un pueblo, cada un quedou por o seu lado e están agora separados por 40 kilómetros, por unha distancia de 40 kilómetros. E levan toda a vida tratando de unirse, entón, bueno, temos unha proposta aquí para facer a ponte, como tiña que ser peatonal e pasar os coches. É unha ponte destas que os ingenieros seguro que se escarallan a rir, porque é o menos ingenieril que hai, máis unha ponte de arquitecto, de Pánfilo. Ten unha forma así un pouco rara, porque por arriba teñen que pasar os coches e por abaixo teñen que ir os peatóns. Os peatóns van pegados á lámina de agua, pero cando chegan ao centro da ponte, como tamén teñen que pasar os barquiños por abaixo, ten que levantarse. Estas indiadas que se nos van acordando. Bueno, con esta serie de proxectos, e moitos máis que non vos podo contar, pasáronse eses 10 anos de facerme rico, e estaban acabando os 10 anos, e tamén me din conta que outra vez iba a fracasar, e que non iba a conseguir ser rico. Entón, dixen, vale, agora que carallo, pero que me queda tampouco xa vou andar perdendo tempo en máis cousas. E entón decidín dedicarme aos amigos. E é a época en que fixen casas así para a xente, para os amigos e para os conocidos. Entón, bueno, aquí esta que vedes aquí é unha maqueta destas das primeiras que se facían virtuales e tal, da casa de José Manuel, que, bueno, é unha casa así grande e tal, de certa entidade. Este é o único momento en que vos falo no sistema diédrico, para que todos é un idioma que, como vedes, entendedes, pero, bueno, xa non vos vou falar máis neste idioma. É para que vexades simplemente que é unha casa así de entidade grande, que ten un patio no medio. Volve ser unha cousa do momento que é aquel momento de transición, en que ainda o Corten era unha cousa así como moi chula. Isto ahora, non sei se seguides, hai unha páxina que se chama Satán es mi señor en Facebook. Non sei se sodes seguidores, que é cojonuda, que só están puteando as cousas de Corten e as de Formigón. E os máximos ídolos son Le Corbusier, lóxicamente, a Traba. É genial. Bueno, é dese momento, unha casa satánica. Aquí vedes así unhas imaxes desta casa satánica. Por adentro non é tan satánica, non é algo máis gracioso. Mais pos amigos, é un restaurante dun amigo en Sarria, que é unha cousa moi pequeniña, ali ao lado do Camiño de Santiago, pero que lle funciona moi ben, e outro loquito destes que botan os clientes fora de vez en cando, abren solo no momento que lle apetece, porque veñen os peregrinos e fala con eles, non é por ganar pasta, sino por entreterse. Bueno, fixen a casa da Lucía e o Jaime, que tamén, bueno, eu teñolle moito aprecio, aínda que desde o punto de vista da arquitectura seguramente non ten tanta gracia, pero eu teñolle moito aprecio porque paso moi bons momentos ali. A casa da Luisa, que estaba en ruínas e se convertiu esa ruína nunha casa así moi digna para vivir, así con certos tics de arquitecto por aí, de escaleiras que van sobre escaleiras e tonterías. A casa do Leopoldo, que fixen con Nacho, que é outro cachondo da vida. Bueno, esta é unha casiña de turismo rural, que era unha casa dese estilo e se convertiu en algo así moito máis gracioso, con madeira e demais, e o Leopoldo é un gaiteiro que tamén é unha persona divertidísima. Por iso, vedes que nesta época a xente que estou é xente divertida, non é como os promotores de antes, que eran un coñazo de caralho. Esta é xente moi divertida.
Bueno, a casa do Roberto, que é un amigo, este en Maceda, un amigo o que lle quero moito tamén, que foi alumno meu e que é moi boa persona. Bueno, é unha pena que non teña fotos desta casa, por exemplo, é unha casa chula, e non teño ninguna foto así para enseñar que sea boa. Pero bueno, a casa da Benita, que esta que é unha casiña que está ali ao lado do río, eu chamolle a casa Puente, non porque este ao lado do río nin teña nada que ver co río, sino porque é unha casa que está chea de puentes térmicos. Entonces, pero é a casa onde eu podo escoitar a ras de noite ahora. O sea, teño o río ao lado e a ras. Hoxe, onte iba falando ca Sara cando íbamos para ali, que é unha cousa maravillosa. Entón, gracias a que está chea de puentes térmicos e tal, acústicamente non funciona gran cousa. Entón, escoitamos a ras de noite e é unha cousa maravillosa. E casualmente, pois, nesta casa, volvín a ser feliz, daquela felicidade que tiña cando vos falaba dos 5 anos, volvín a recuperala aquí. E é unha casa na que se está bastante ben. Son feliz eu e máis xente, vedes aquí que o ben que o pasamos así en algún momento que hai por ali. Bueno, pois, como vedes, van 3 décadas contadas e agora estou empezando a 4ª década. O sea, o que nos contaba antes Rafa, que é de outra generación e que por aí algún como Manolo se escarallaban a rir e parecía, no, é a verdad, o sea, somos uns ancianos, já hai que ir pensando no futuro. Non hai que ir pensando como resolvemos o futuro. Agora xa non vale nin o ser bo arquitecto, nin o ser rico. Os amigos que ter xa consérvaos e non busques outros. Non? E entón eu o que estou é tratando de preparar o futuro para os anos que me van vindo agora. Non? Entón, entre as cousas que estou facendo agora, destas que preparando o futuro, pois é esta, que é unha cousiña que fixemos agora para David, que é un rapaz moi majo ali, que é ali en Sandiás, en Piñeira, perdón, e é un centro de día para persoas maiores, o sea, pro que imos, non? Bueno, tedes un par de fotos por aquí, non? Tampouco máis. Tamén nestes momentos fixemos, eu cada vez teño máis problemas así para acordarme das cousas e tal, e tuve a sorte tamén de facer un centro de día para enfermos de Alzheimer. O sea, vedes na línea que van as cousas agora, non? Na línea que van indo as cousas. Bueno, pois, isto é ali en Barrocás e, bueno, pois tamén o pasamos moi ben aí, divertímonos moito facendo isto, ao final con toda a parafernalia que ten facer algo para unhas persoas das que tú non controlas nada e que teñen que enseñarche todo funciona ao revés do que a ti che parece que é, non? O sea, todas as ideas que tes preconcebidas para facer algo, ao final non sirven para nada porque os usuarios teñen un concepto totalmente diferente deso. Non? Bueno, aínda non se queixaron, co cual xa levan funcionando bastante tempo, non lles debe funcionar moi mal. Non? Seguindo nesta línea, aquí con Sonia tamén tuvemos a oportunidade de facer o proxecto dun tanatorio. O sea, imos avanzando, non? E, bueno, era aquí en Barrocás, foi unha cousa malograda tamén, que nos deu moita pena. No. Aí donde la Chavasqueira. El que ahora volve. Na Chavasqueira, sí. Bueno, deu-nos moita pena porque era un proxecto así cachondo e tiña moi boa pinta e podía haber quedado moi ben se fora adiante, non? Pero, bueno, pues, como vos decía, os arquitectos somos malos negociadores, malos comunicadores e non sei como decirlo así, bueno, pois, malos gestores, se cadra, non sei, non? E entón hai xente que gestiona mellor e seguramente fan as cousas de outra maneira para que vaya adiante un proxecto que seguramente non vai ter a gracia deste, pero bueno. Bueno, pois estas son así unhas imagens da proposta que tiñamos, non? E para rematar xa todo este ciclo vital, pois últimamente tuve a oportunidade de facer un monumentiño funerario pequeniño no cementerio de San Amaro de Coruña. Bueno, é o que queda, o final do futuro. É un monumento
documentiño pequeniño que se, bueno, fixeron os funcionarios para a dinamización da lingua galega ou algo así se chama, intentan pois, revalorizar este ano que vai a cumprirse o centenario de Manuel Murguía, e Manuel Murguía pois, está nunha tumba ali no cementerio de San Amaro, pois, coas fillas de Rosalía e del, pero é unha tumba así moi cutre e tal, entón pois intentaban facer algo. Non? Fixemos esta proposta, outras locuras deste, isto é do Pepiño de Redondela, que é outro loquito da vida, que non vos conto nada del, porque non sei, non hai nadie aquí que o conozca, pero sí, andaba, bueno, aquí había unha persona que andaba tratando de facer, é destes que te collenche o teléfono, entón xa che chaman continuamente e están continuamente dando chavara para que lle fagas algo, evidentemente sin cobrar un peso ni nada, pero pasando ben, non? E entón, se non lle faz, pois ao día seguinte xa che volvo a chamar como se firmaras un contrato moi importante. O sea, a base de insistencia vai conseguindo que as cousas se fagan, non? Destas personas dese estilo. Non? Aquí Carballido andaba tratando de facer unha asociación de afectados polo Pepiño de Redondela. Bueno, pois esta é unha proposta así, bueno, ten moitas cousas que vos podría contar, unha cousa tan pequena que, bueno, todo o tema de como incide a luz aí, o día do nacemento de Murguía, bueno, unha chea de cousas, pero dos materiales, de todo o que se iba a poñer aí, toda esa poesía que ao final intentamos darlle a estas cousas e que ao final, pois, a min dame un pouco de vergonza contalas, entón, pois, simplemente vos paso as imágenes e nada máis. Bueno, pois esa é unha das vidas que eu vivín, o sea, unha das vidas que eu vivín, que vos contei así un pouco rápido, e a outra vida, eu tuve outra vida paralela, que foi a da escola Antonio Failde. Aí vedes o Faildiño, que é o muñequiño ese que anda por aí nas fotos, que nos divertiu durante unha temporada, durante uns anos pasámoslo estupendamente con el, porque era un muñeco que facía trasnadas, ibase fotografiando con xente por todos os lados e tal, e nadie sabía quen era, non? Ao final desapareceu, nadie soupo quen era, pero pasámoslo ali de maravilla durante uns anos, pasámoslo moi ben con el. Non? Bueno, aí aparecen en dous momentos, así que busquei dúas fotos que tuveran que ver ca arquitectura, pero había centos delas. Non? E deso, pois, tamén me sinto un pouquiño responsable, non? Porque da xente que fomos formando ali na Failde, agora hai xente que está facendo cousas por aquí, por Ourense, e que eu penso que están millorando a ciudad, non? Estas son, bueno, parte de Cristian, que ten colaborado con moitos de vós aquí, non? Que fai unhas imaxes magníficas dos renderizados, pois aparte pois están aquí Manuel, María e Martiño, que fan uns interiores estupendos, teñen un montón de cousas chulas, Marta e Silvia, que tamén fan cousas moi divertidas, e un montón de xente máis, non? Collín así dúas fotos que me apareceu, pero é algo do que eu tamén me sinto así moi contento, non? E de haber contribuído a que a cidade sirva un pouquiño para algo, non? Ao final pensaba non enrollarme, xa tiña razón Manolo, que me enrollei moito. Entón, agora, Sonia, contavos un par de obras, se quere, e eu xa vos deixo así. Como a Manolo lle deu por organizar a vida, así como os contou, de década en década, as sobriñas que trouxemos son nas que temos intervido máis ao longo do tempo. Non? No Museo do Viño creo que as primeiras cousas que fixemos foron no 2003, paréceme, co anteproxecto empezamos, e o último vímolo de rematar fai uns cantos meses. Non? Entón, bueno, están aquí sintetizadas un pouquiño todas as intervencións que se foron facendo, que realmente foron tres. Nunha primeira etapa, ese anteproxecto que se comeza no 2003, levase a proxecto en torno ao 2008-2009 e faise a obra entón, que creo que remata no 2009-2010. E cando se fai a reforma máis importante que tivo, isto é o Museo do Viño de Galicia, fixose na Reitoral de Santo André de Camporredondo, non sei se coñecedes, está ao ladiño de Casal de Armán.
Entón, esa primeira obra é a de maior entidade. O museo, despois de rematadas as obras, estivo o que a obra estivo pechada, pois non sei, bastante tempo, non? Como igual 10 anos, case. Non chegou. No 2016 é cando volven contactar con nós para pôr en marcha novamente o que é a apertura do museo, non? A posta en funcionamento e realizar un par de intervencións adicionais dun novo acceso e de algunha outra zona do museo. Esta última vez encargáronnos facer unha sala de catas e unha pequena tendiña. Entón, bueno, vou vos ir explicando máis ou menos. Este é o recinto que ten o museo, vale? Isto non pertence. Basicamente, o que destacan aquí é a edificación principal, que é esta que vedes. Hai un adro de entrada, que é esta zoniña de aquí. O terreo sube cara a edificación principal. Neste adro, que é o que dá acceso e por onde se entra hoxe o museo, pois había algunha edificación auxiliar, como un pequeno forno, que é no que vimos de realizar agora esa pequena tenda que vos comentamos, e sala de catas. Esta zona, que é unha terraza que sube cara a edificación principal, ten por aquí en baixo o que é acceso ás adegas, e ao longo, con esta dirección, por debaixo, desenrólanse o que son as adegas soterradas do museo. Non se ve? Aquí? Dale botón derecho a ver si te da opciones. Opciones del puntero, pues perdonad, puntero láser, ¿puede ser esto? Sí. Ahí está. Oh, qué nivel. Bueno, pues a ver, conto vos. O que vos dicía, esta zona é un adro de acceso, vale? Hoxe os autobuses aparcan por aquí e a xente sube cara a edificación principal, vale? Este elemento é o pequeno forno que vos comentaba, que é unha construción así, bueno, un pouco costumbrista, logo mostro vos imaxes. E esta zona que vedes aquí é a terraza que por embaixo ten as adegas. A entrada está aquí e as adegas veñen cara adiante. Conectan co museo, unha delas aquí e outra delas neste punto, vale? Bueno, originariamente o que é a Reitoral foi un priorato do mosteiro de San Martiño para ter viño do Ribeiro no mosteiro que está a carón da Catedral de Santiago, non? Entón, é un edificio que se fai no século XVIII esprofeso como unha fábrica de viño. Toda a súa arquitectura responde a eso. Ten unha xeometría, agora o veredes, pois moi simétrica e bastante monumental. Sobre todo o que é cara ao sur. Bueno, originalmente os terreos eran moitísimo máis grandes, os curas pois deberon vender ata os calzóns, porque cando nos chegamos aquí, o límite da propiedade, isto, o que daba cara ao sur, xa non pertencía ao museo. Para que... Bueno, esta é unha imaxe vista dende lonxe, cando vas chegando pola carretera. Entón, esa fachada cara ao sur, pois, o que chama atención son esas arcadas tan potentes que estaban tapiadas directamente con muros, porque como xa non era deles a finca veciña, pois non podías ter vistas e luces, bueno, vistas, entón, pois, tiña os soportais tapiados. Bueno, estos son imaxes de como nos encontramos aquelo, pois, no 2003, por aí. Este é o acceso ás adegas. E, cara aquí, prodúcese o que é a entrada ao adro superior, que é esta zona. Esta é a edificación que vos contaba, esa edificación auxiliar, que é un antigo, dentro ten un antigo forno, e por fora a Chus sempre lle molestou moito esta edificación, as proporcións e as dimensións e a pinta que tiña. Esta obra fixémola Sonia e Chus e eu axudei un pouco a elas, pero que non fixeron foron elas. Sí,
eu é das primeiras cousiñas que fixen cando rematei. Tive en sorte, entón tocoume este e Chusa para empezar a traballar. Bueno, esta é a parte de arriba do que é a edificación principal. Bueno, así, en líneas xerais, ten un montón de niveis, é unha edificación bastante grande. Para que vos fagades unha idea, esta que é como a planta principal, son uns 500 metros construídos, algo máis. En total, entre adegas e os diferentes niveis, podemos estar falando duns 2.000 metros cadrados, potentillo. Bueno, o que chama a atención, sobre todo, é o que vos dicía antes, é moi simétrica, están moi marcados estes dous eixos de comunicación principais. Bueno, e logo, co que respecta á imaxe exterior, pois podedes ver como está colocado nunha ladeira, o que é a fachada que dá cara ao sur é unha fachada así que ten bastante dimensión, que se caracteriza pola balconada, pois estas 7 arcadas e a cheminea. Sen embargo, as outras 3 fachadas que ten, ou que presenta, pois son como bastante máis domésticas, sobre todo a da arriba, que é onde se produce a entrada principal ao museo hoxe. Bueno, vou vos ir contando así un pouquiño como nos atopamos a edificación a primeira vez, non? Isto é a planta de adegas, son as dúas adegas que vos comentaba, que aquí en Galicia pois, deben de ser, polo que nos comentaron, das máis impresionantes que hai polo desenrolo que teñen, non? Esta, pois unha delas ten uns 21 metros, esta creo que a cada pois, case 35. Están conectadas coa planta baixa, se vos fixades, pois nela hai como 4 cruxías moi marcadas. Aquí, nesta última, é onde están os lagares. Era unha zona onde originariamente pois, había 5 grandes lagares duns 25 metros cadrados cada un, que é unha dimensión bestial para o que é un lagar. Este último era o que tiña a lagareta e conecta directamente coa lagareta que está nas adegas. O sea, o viño viña pasando dun lagar a outro hasta chegar a este e verter cara a lagareta. Logo, se vamos cara aos soportais, pois hai un nivel intermedio. Aquí temos unha primeira cruxía que ten vistas directas aos soportais e a esas arcadas, e onde se atopa a escaleira principal do museo e da edificación. Cando nos chegamos, pois aquí xa tivera unha intervención anterior, o que é a edificación, cambiaran cuberta, fixárense forxados novos, a nivel de entre planta baixa, sobre planta baixa e a nivel de baixo cuberta. Bueno, había cousas como, por exemplo, uns aseos aquí, dando directamente contra a zona de arcadas. Se vos fixades, pois había bastantes zonas con escalóns, que todo isto había que arreglalo para conseguir facer accesible o museo. O principal reto, fundamentalmente, era colocar os núcleos de comunicación de forma que isto tivese un percorrido lóxico para o museo e que ao mesmo tempo o que eran as escaleiras e os núcleos que facían falta para dar accesibilidade ao museo non distorsionaran o edificio, non? Bueno, isto era como nos atopamos nos as adegas naquel momento. Son adegas excavadas na rocha. Cada tanto pois aparecen uns arcos faxóns pétreos bastante potentes que a verdade fan deste espacio unha zona moi singular do museo. É do que máis merece a pena ver. E logo hai algúns elementos como estes arcos en mitra, que tamén Sierra, que foi quen promoveu un pouco que se desenrolara este Museo de Galicia no Ribeiro, pois comentábanos que eran bastante raros, non?
en concreto nunha das adegas hai dous destes arcos. Bueno, esta é o que sería a planta principal por onde hoxe se accede ao museo. E se vos fixades, pois aquí é onde está a lareira. Na reforma que se fixera anteriormente, as escaleiras que viñan de planta baixa, estas, fixéranas desembocar pois nesa sala da lareira. Ao final, a sala da lareira, que era como a que tiña maior entidade, maior presencia, non era como a máis singular, prácticamente quedaba desperdiciada por circulacións, non? En riba desto había unha plantiña que conectaba co baixo cuberta, que estaba aberto con esta planta incluso, e dúas escaleiriñas metálicas que daban acceso a ese baixo cuberta. Bueno, estaban aquí, colocado pois, nun destes eixos de comunicación. Esta era a planta esa que vos comentamos do baixo cuberta, non? Bueno, isto é actualmente, como despois das dúas primeiras intervencións, está o que é a parcela do museo. O acceso prodúcese dende aquí, subindo ao edificio principal. Na segunda das intervencións, pois pedíronos que solucionáramos mediante unha rampa o poder acceder a esta zona, a entrada principal, non? Dende aquí podese acceder ás adegas e tamén agora, despois das intervencións, podemos comunicar polo interior do edificio, non? Bueno, vou vos ensinar imaxes porque se explica bastante mellor dese adro hoxe en día, non? Entonces, por aquí temos o acceso, aquí estaría a rampla. Esta é a imaxe que vos dicíamos, que por arriba o museo é casi unha casiña, non? É como moito máis doméstico do que vemos no lado sur. Bueno, isto parte desa intervención para acceso e a chegada a unha plataforma que xa te introduce no edificio. Bueno, isto é parte, isto está sobre as bodegas e ten vistas a igrexa que forma conxunto coa casa reitoral. Isto que vedes aquí en baixo é o das instalacións, que en algún momento tivemos que metelo nalgún sitio e acabou aí bastante escamoteado. Bueno, pois realmente o proxecto encarrilámoslo, podese dicir, no momento en que encontramos onde ubicar o núcleo de comunicacións, non? Despois de darlle unhas cantas voltas, chegamos á conclusión de que tiñamos que eliminar ese tramo de escaleira que chegaba á sala da lareira e reubicar o núcleo de comunicacións no que era na cruxía central. Con eso reforzábamos este eixo de comunicacións, estes dous eixos tan potentes que ten a edificación, non? Deixando as 4 salas principais, creo que teñen uns 80 metros cadrados, paréceme, cada unha delas. E permitíanos, bueno, colocamos aquí o ascensor, no lado contrario ás escaleiras. O ascensor fixémolo incluso totalmente transparente porque, ademais de remarcar estas dúas direccións, queríamos conseguir esa vista continua, este é o acceso dende a entrada cara a balconada sur e esta é a saída cara a terraza que antes vistes que dá a igrexa e o veciño daqui é Casal de Armán, vale? Dende aquí vense os viñedos de Casal de Armán. Entonces tamén queríamos que se puidese conseguir manter esta transparencia. E, bueno, unha vez demos coa ubicación, pois o funcionamento volveuse relativamente fácil, porque isto permitíanos deambular en torno a esos eixos, pasando dunha sala a outra e volvendo ao núcleo de comunicacións.
todo eso cos huecos que había. O sea, eu recordo o día que tomaron esa decisión, eu estaba na miña segunda vida, na vida paralela, e entón cando me mandaron un correo para enseñarme o que era, dixen, quietas, non toquedes nada máis, eso xa está feito. E aí estaba o proxecto. Non? Esa era a habilidade que tiña Chus e tamén Sonia para facer as cousas. Non? Eu sempre digo, eu vinda que hubiera estado co proxecto aí 20 anos, non se me hubiera ocurrido nunca esa solución. Pero, non sei. Bueno, ahora vémola e parece como evidente, non? Bueno, hoxe o que é a recepción dos visitantes ten, pois, nada, un pequeniño posto aquí para atender e unhas taquillas nesta zona e o percorrido comeza, como vos digo, atenden aquí e dan a volta pasando polos ocos que existían, non tivemos que tocar case ningún, creo que salvo este que lle tivemos que elevar a altura, o resto quedou como estaba. Bueno, dito, se hoxe visitades o museo, vou vos dicir, non me lo vou aguantar. Cando chegaron os da exposición museográfica, pois, algunhas das cousas que nós non entendimos moi ben foi, por exemplo, que diante desto e diante desto colocáronse pois dous muros duns 2 metros, creo que son un expositor de sección de terras. É dicir, a transparencia que nós buscábamos, esta, desapareceu completamente. Xa vos dixen, o ascensor está totalmente feito en vidro, pois para ter esa percepción dese eixo tan marcado. E a outra cousiña que nos fixeron así de regaliño foi que neste outro eixo, o que va cara a balconada, pois apareceu aquí un graniño que é a caseta do guardia. Entonces, estamos encantados. Bueno, cousas que pasan. Manolo di que os edificios teñen vida. Claro, fanse maiores de edad e logo xa van autónomos eles, non podes andar tratando de organizarlle a vida toda a vida, non? Bueno, nestes dous eixos principais, ao final tamén o que buscamos foron espacios de doble altura que nos permitiran relacionarnos con baixo cuberta, este que quedaba tal. E ese baixo cuberta que máis ou menos ocupaba este rectángulo que vos estou trazando, bueno, pois nas salas tamén se manifesta como alturas diferentes, non? As salas son un poquinho máis altas e por debaixo acotamos esa altura. Non sei se vedes aquí, esta é a zona do baixo cuberta que se aproveitou naquel momento en que intervimos, iba a ser zona expositiva tamén, hoxe teñeno como adicado a oficinas. Entón aproveitamos este xogo para facer unhas caixas expositivas inclinadas que favorecera o poder ler, o poder expor, e que ao mesmo tempo nos cerrase ese espacio. Aquí tendes a diferencia da altura nas salas que vedelo mellor en foto. E, bueno, nesta sección vese moi ben a comunicación de edificación principal co que é a zona dos lagares, non? Está xusto cortado polo último lagar, o que comunica coa lagareta e coa primeira das adegas. Bueno, vedes aquí a zona das arcadas. E, bueno, nesta sección o que se ve moi ben é a intención esa de marcar o eixo longitudinal, os dous núcleos de comunicacións. Outra dificultade que tivemos tamén era onde puñamos os aseos, que eran bastante difíciles de meter nun sitio sen estropear os espacios tan chulos que había, porque a verdade neste museo, mires onde mires, e estés na cruxía que estés, aí todo é aproveitable. Entón, bueno, ao final, resolvimos introducir unha entreplanta neste nivel. A planta baixa que nos atopamos tiña toda esta altura. Introducimos unha entreplanta que pretendía ter vista sobre o nivel de planta baixa, conseguir dobles alturas e ao mesmo tempo fixemos unha pasarela que nos conducía a unha caixiña colgada que colocamos aí, bueno, xogando coas escaleiras, e que nos permitiu meter un aseo
de Minus, que non sei se o de señoras, e un aseo de homes tamén. E ao mesmo tempo, se vedes, fixémosle que isto non anteriormente o que son as adegas a ver se vos comunicábanse polo interior do edificio simplemente a través dunha escaleiriña que está metida nos muros. Estas escaleiriñas que vedes aquí, esta planta, o que hoxe é a planta das salas principales, era onde tiñan os curas os seus dormitorios. Entón, tiñan unha comunicación por unha escaleiriña que vai entre polo interior deste muro e que baixaba directamente ás adegas. Logo amosámoslo na planta. Claro, eso para museo como que non valía, porque a cousa mide tal que así debe de ser. Entón, tivemos que habilitar tamén pois un acceso tanto por ascensor como por escaleira ao que son as adegas. O do ascensor, vede a conexión aí? Esta é a adega longa, a máis longa. Bueno, estos son imaxes do que é a planta de acceso, non? Isto era o espazo da recepción que vos comentábamos. Aquí pois, hai unhas taquillas, este o eixo cortiño, e aquí é onde puxeron agora a caseta do guarda. Bueno, as escaleiras tamén, igual que o ascensor, era totalmente transparente. O que son as barandas, pois fixéronse de vidro, únicamente complementámolas cun pasamanos de aceiro que vai aí polo interior. Bueno, estos son fotos desa planta das salas, xa coa exposición montada. Bueno, as adegas, que para min é un dos espacios máis chulos que tengo o museo, aquí casi non intervimos, o único que fixemos foi, bueno, facer a conexión, que non é pouco. Son estas escaleiriñas que aparecen aquí, bueno, eliminamos, por suposto, os aseos que antes viades, fixéronse estas escaleiriñas, esa conexión que te saca este nivel das adegas. E, bueno, todos eses escalóns que víamos antes no estado previo, pois resolvímolos, ao final, pudémoslos resolver con rampas para que fose todo recorrible. Bueno, agora vos ensinaremos no que son as arcadas, pois retiramos eran muros de perpiaño que tiñan tapiando, colocamos uns vidros traslúcidos que, bueno, permitiran desahogar un pouco, permiten vistas altas, pódese ver o campanario da iglesia todavía, as figueiras que andan por detrás. E, bueno, aquí hai un volumenciño que hoxe empregase como sala de instalacións, inicialmente tamén o pensamos así, pero na primeira intervención que fixemos no museo nos tiñamos o acceso soterrado no adro polo que se entra hoxe. Durante as obras, sempre se pensou que o recorrido do museo fose dende esa planta, a planta das 4 salas, cara abaixo. Pero cando estábamos nas obras, nalgún momento, alguén falou de entrar por embaixo, entón decidiuse de... Era unha dualidade difícil de resolver, non? Porque entrar por arriba, entras por ese sitio tan doméstico, realmente funciona mellor para as circulacións, sin embargo, a espectacularidade que ten de entrar por as arcadas de abaixo, pois pérdese, non? Entón, pois, entre medias, hubo varias decisións, non? Ao principio fixos o volumencillo arriba, despois tomouse a decisión de entrar por abaixo para que fora máis impactante e entón fixose ese volumen e ao final, cando se puxo en funcionamento, volveuse tomar a entrada pola parte de arriba. Xa non se fixo ese volume soterrado que nos planteábamos no primeiro proxecto, senón pois unha pequena recepción que está dentro da edificación principal que xa existía, no que intentamos pois eso, ocupar o mínimo dunha sala, case non se nota hoxe. Este volume, ao final, pois hoxe utilízano como sala de instalacións e unha zona para eles privada. Bueno, no que son as adegas, como vos comentaba, pois ao final o que fixemos
foi consolidar un pouco o terreo, o solo o chan era de terra, entón consolidouse con cal estabilizada. Simplemente puxemos unhas pasareliñas de madeira a modo de alfombra que con elas tamén fomos intentando cumplir daquela maneira no que permitía, porque a topografía tanto da parcela como do adro e das adegas é a que é, non? Pero dentro dos límites cumplir accesibilidade nesas rampas. Bueno, en esta zona a maiores puxose unha iluminación que realmente fixera destacar, non, o que son as cavas. Bueno, vou nas pasar así rápido. Isto é a zona dos lagares, cun lagar xa montado. Isto está na planta baixa, esta é o que é a cruxía previa a dos lagares. Esta é a zona que peta contra os soportais. Estas son as escaleiras que vos comentaba, as principais que suben de planta baixa, que son unhas escaleiras así de pedra. E aquí está a baixadiña cara ao sótano. Bueno, hoxe xa está toda a museografía montada. Isto que vedes volven ser esas escaleiras de baixada, e isto é, cando chegas ao final desto, xiras, aquí detrás está o ascensor. É a zona de conexión coa adega que se fixo en Formigón Visto. Tivemos que facer a excavación desta zona. E, bueno, esta é a parte dos soportais que vos comentaba, que, bueno, se optou por esta solución, e así resultona, non? Pois, alixeira un pouco, inda que non podes ter vistas directas, non? Pero, pois, mete algo de luz e permite as vistas por enriba. Obrigaron a facer iso, non? Polo tema das vistas, non? Claro, Bueno, nos obligamos, sí, porque... Código Civil. Claro, porque no podíamos abrir luces directas. Bueno, este es el nivel de entreplanta que, como os comentaba, aquí están colgaditos los aseos y aquí hay una sala aprovechable, y esta zona que quedó como una especie de balconcillo es el que veis en la foto, que te permite ver sobre los lagares o sobre la otra zona, que es la que, pues, esta zona de aquí. Bueno, aquí tenéis en sección, esta es la pasarela, y esta es la entreplanta, que justo, esto está cortado por uno de los ejes principales. Entonces, en esos dos ejes principales nosotros aprovechamos para hacer dobles alturas que comunicaran visualmente con lo que es la planta bajo cubierta. Esto es donde tienes la recepción. Aquí hay como un cascarón invertido, que es el que va a buscar la planta, esta balconada que hace la planta bajo cubierta, y se producen en los cuatro extremos de esos ejes principales, tenemos esos dobles espacios, tanto en el ascensor como en el de las escaleras. Bueno, esta es esa entreplanta que, bueno, le dimos un canto mínimo porque íbamos muy justitos de altura. Es una entreplanta de madera directamente y con estructura metálica. Y esto que veis aquí es la caja de los baños colgada. Bueno, y esta es la plantita de bajo cubierta. Estas serían las cajas expositivas que veíais en la sección, y estas son las zonas donde se producen las dobles alturas. Bueno, como os dije, aquí en la intervención anterior, en la reforma que había sufrido el edificio antes de que llegáramos, pues se había cambiado la cubierta y tenía vigas void y tal. En eso pues lo mantuvimos y no se intervino, ¿no? Este es uno de esos espacios de doble altura que os decía, desde el bajo cubierta, pues la vista hacia una de esas zonas. Bueno, aquí enredamos con carpinterías, las diseñamos nosotros, son carpinterías de madera y metálicas también, y bueno, conseguimos al final que tuvieran doble junta, ¿no?, de esta estanqueidad. Diseñamos un abrevadero y todo.
son los lavabos del aseo de Minus. El aseo de Minus lo que tiene es que, como no teníamos mucho espacio, aprovechamos y con esa inclinación que le dimos a la caja achaguamos un poquito esta zona. Se diseñó la señalética y por aquí están las barandillas que os comentábamos, que combinan vidrio con esos pasamanos de... Bueno, cuando inauguraron cuando se abrió el museo, después de que se montara la museografía, vino por allí el consellero y el día que estaban en la inauguración creo que se quejó pues, de unos carteles que no se leían y de que el museo no tuviera sala de catas. Dijo, un museo sin sala de catas del vino no es un museo del vino. Y entonces, pues nada, de allí a, ¿qué? 2 o 3 meses nos encargaron la sala de catas. Y es con lo que hemos estado trabajando. ¿Qué catas fan aí? Porque De momento ninguna. non hai viño producido por esto, o sea, que cata van a facer? Supónse que de todas as denominacións de orixen de Galicia, e entón, pues, cando queiran facer unha presentación ou calquera cousa de alguén, pues, teñen ali un sitio mínimo. Mínimo, porque es enano. Sí. Sí. Para facer algo ali. Bueno, cando nos chegou o encargo, bueno, o forno é esta edificación que vos comentábamos. Esta era a pinta que tiña, que non lle gustaba nada a Chusa. Bueno, esta é a edificación. Ten un forniño na esquina. Dentro, pois, é unha simple sala que ten 28 metros cadrados útiles, enano. Tiña, pois, con respecto ao acceso, pois, había creo que uns 50 e pico, uns 60 centímetros de baixada, o sea, ti entrabas e o primeiro que tiñas eran uns escalóns cara a sala. E por fora tamén existían por aquí uns escalóns. Bueno, este era o interior do que había. Bueno, e as peticións que nos fixeron foron, tiña que servir de tenda, era como unha cousiña de usos múltiples, tenda, tiña que servir para exhibición de viños galegos de todas as denominacións de orixe, e ao mesmo tempo pois ter unha pequena zona de catas didácticas, non? Pedíronos que tivera mobiliario perimetral para poder expor as botellas de viño e ao mesmo tempo almacenar caixas de botellas para poder vender, material pois publicitario, didáctico ou que elaborara o propio museo, non? A maiores tiña que ter un mostrador, unha zona onde houvese pois lava, copas, fregadeiro, o típico para servir a unha zona de catas, que cobraran, que pudieran cobrar, e unha mesa, esa mesa, unha zona coa mesa e as cadeiras para... Todo eso, manter o forno, facer que fose accesible, E en un 28 aseo metros adaptado. cuadrados. Eu digo, dá má risa. Este decía que no cabía. Ahí no cabe. En los 28 metros cuadrados. Entonces, bueno, la primera decisión que se tomó es que evidentemente el aseo no podía estar dentro y se sacó al exterior. Entonces, bueno, se resolvió todo con mobiliario. En muy poquito sitio, bueno, y a mayores teníamos que hacer que esto fuera accesible, salvar los 60 escalones que teníamos, los 60 centímetros que teníamos de desnivel al interior, más resolver por fuera. Bueno, al final más o menos encajó. Lo que hicimos fue, desde esta zona, generamos una pequeñita rampa hasta esta terracilla que había delante de la puerta de entrada. Colocamos un módulo en el medio que nos permitió dividir la zona entre el espacio entre la zona de tienda propiamente dicha y el expositor, y que nos dejara pues la zona de catas al lado donde estaba el horno, ¿no? Y al mismo tiempo todavía necesitábamos, para acabar de bajar el nivel, porque el horno cuando nos lo encontrábamos estaba como el nivel del suelo estaba por encima del que tenía el horno original, entonces intentamos bajarlo dentro de lo que pudimos, algo más. Entonces se generó una mini rampita salva 15 centímetros dentro del chiringo. Bueno, aquí es donde tenemos fregadero, lavacopas y todos los servicios. Este es el mueble expositorio, os enseño las fotos porque se ven y aquí fuera pues montamos lo que es el aseo. Y luego aprovechamos el hecho de generar ese volumen nuevo para poner una cubiertita
que nos ayudara a cambiarle la cara o el aspecto a esa edificación que tanto le disgustaba a Chus, sobre todo a cortarle un poco la dimensión que tenía en el frente E vertical. honrar un pouco a Satán es mi señor. También es verdad, utilizamos corte. Ya lo teníamos en la rampa y dijimos, vamos a hacer juego. Vais rápidos, non? Bueno, veis ahí la plantita. Bueno, y esto es las imágenes del interior. Esto que veis pues es el mueble expositor, el botellero, el núcleo de servicios, el horno por allí anda. Esto es el aseo. Bueno, estos son los alzadetes. Con esta con esa marquesina, bueno, lo que es la cubierta del aseíto, pues se convierte en una marquesina que viene a enmarcar la entrada y al mismo tiempo pues le corta un poco esa proporción rara que tenía el bicho. Bueno, nada, el volumen nuevo, pues veis, es fachadas de piedra. Hicimos así un despiece con piedras bloques bastante grandes y una cubiertita metálica y luego la forramos de corte. Veis ahí el... Bueno, diseñamos mobiliario también. Estas son las cabezas de las banquetas. El botellero, que bueno, básicamente tiene esta zona para exponer las botellas y arriba pues con redondos, es todo madera y redondo de acero. Y bueno, vienen a hacer el techo luego también. Bueno, el mueble este de servicios con el mostrador, las banquetitas, la mesa. Bueno, se diseñó casi todo. Y también unas mesitas para el exterior. Bueno, este es vista desde fuera y con el edificio principal que se refleja ahí, se ven incluso las escaleras que vienen del edificio principal yendo hacia... Bueno, y la otra cosita que os voy a contar muy rápido es pero muy rápido. Es, bueno, el otro sitio donde llevamos más tiempo interviniendo, pues también unos 10 años, este lleva casi 20, creo yo. 30. Es la catedral, ¿no? Y lo último que hemos estado haciendo pues es la restauración de la fachada oeste, que es la que da pues, a la plaza de San Martiño, ¿no? Bueno, aquí básicamente hemos actuado en lo que es la fachada principal y torre de campanas en esta ocasión. Pero de todo esto, digamos que el jamón, o donde estaba el intríngulis, pues era aquí. Os enseño ahora el porqué. Bueno, en el proyecto este lo que ha habido es mucha carga de trabajos de restauración, ¿no? Trabajamos muchísimo con restauradores y luego justo en este elemento que es la arcada principal, pues se utilizó también luego pues, uno de los materiales con el que ya veníamos jugando en la catedral, en algunas zonas, que es una carpintería de latón, en este caso. Bueno, nosotros veníamos antes de fachada oeste de hacer fachada norte, en la que aprendimos ahí algo de restauración, porque no teníamos, yo por lo menos no tenía mucha idea hasta entonces, ¿no? Y bueno, se restauró también la arcada que hay en este brazo del crucero, que es un trabajo muy similar al que desarrollamos ahora en la oeste. Bueno, luego se hicieron cosas como las protecciones y tal, que también en fachada oeste aplicamos soluciones, ¿no? Parte de lo que ya aprendimos por aquí con las protecciones y demás, pues lo trasladamos ahora a fachada oeste. Y al mismo tiempo, pues ya habíamos estado enredando con cosas de latón, hechas con pletinas de latón. Por ejemplo, esta es la sacristía mayor, y cuando tuvimos que restaurarla, uno de los problemas que teníamos era la iluminación. Cómo iluminar las bóvedas y tal. No queríamos poner cosas en paredes y en un momento dado esta sacristía ya tenía una lámpara colgante, ¿no? Entonces se tomó la decisión
de sustituir esa lámpara colgante por otra y hacer toda la iluminación del espacio desde esa lámpara, tanto paredes como bóvedas, como lo que es la mesa que está debajo donde ellos tienen las reuniones en la sacristía. Bueno, es una lámpara que está hecha con 2 pletinas de latón paralelas, circulares, tiene creo que unos 2 metros, y ya nos parecía grande en aquel momento. Bueno, y la veis ahí. Entonces, bueno, os voy a contar ahora así muy rápido, sobre todo lo que tiene que ver con lo que es la arcada principal. Bueno, esta fachada de la catedral es románica y se construye aproximadamente pues, en la primera mitad del siglo XIII, entre 1200 y 1250 es cuando se está haciendo esta zona de la catedral. La catedral se empieza en torno a 1160, en el siglo XII, y se llega a lo que es la fachada principal, pues más o menos eso, a principios del siglo XIII. Se está haciendo, terminando Pórtico del Paraíso, bueno, se hace Pórtico del Paraíso, lo que es la fachada oeste, ¿no? Entonces, aquí tenéis como un esquemita de cómo era la fachada románica originalmente. O sea, hoy lo que vemos es la fachada románica y sobre ellas, pues bastantes intervenciones, sobre todo del siglo XVI, que es cuando se introducen estos elementos, los parteluces, ¿no? En la Edad Media, pues lo que había era las 3 arcadas hasta arriba, ¿no? En la fachada se leían 3 calles que se corresponden con las naves interiores, la central y las 2 laterales. Entonces las arcadas estaban totalmente abiertas, las catedrales no tenían puertas y esta fachada servía como de preámbulo para ver lo que era el Pórtico del Paraíso. Tú estabas desde fuera, ¿no? Ibas intuyendo lo que era ya el Pórtico del Paraíso y estaba totalmente abierto. Entonces llegaban, pues si lo veis, hasta este nivel. Entonces, en el siglo XVI se hacen unas reformas muy importantes, se modifican cosas en el Pórtico del Paraíso, se pone la bóveda que cierra el espacio que está entre la fachada y el Pórtico del Paraíso, o sea, justo detrás de esto, y se introducen pues, los parteluces para poder cerrar las catedrales, que en aquel momento era cuando se estaba haciendo. Ya se había cerrado Santiago y entonces se cierra también esta. Aparecen esos elementos que os comentaba y además introducen, pues en este espacio, si lo veis, introducen 2 rosetoncillos, este y este, o sea, aquí, aquí. Al mismo tiempo, claro, metieron esto abajo, ponen las puertas y aquí lo que hacen es que colocan una vidriera con una carpintería que en aquel momento pues era una tracería de piedra. Y lo colocaron, bueno, si veis, pues la ubicación que cogieron para colocar esa tracería fue en el medio y medio de la escultura románica. O sea, esta arcada estaba pensada para ser vista desde abajo, tiene 17 angelotes, cuyas cabezas estaban fuera y los pies dentro de la catedral. Entonces tú cuando pasabas por debajo veías el angelote volando con la cabeza fuera y ibas viendo el cuervo hacia atrás. Entonces cuando colocan esa vidriera, pues lo que se les ocurrió fue ponerla en medio y medio. Dejaron las cabezas por fuera y los torsos por fuera y por dentro se veían los piececillos. No se entendía nada. Estas son, bueno, son como detalles, ¿no? Aquí veis la parte de fuera, ahí está entrando la tracería contra los ángeles, las vidrieras, y esta es una imagen en la que se ve los pies de los ángeles por dentro y la base de los ropajes. Claro, por dentro era muy difícil entenderlo. Entonces, bueno, básicamente aquí lo que se tomó la decisión, cuando nos llamaron para hacer el proyecto lo que nos dijeron es, la diócesis quería colocar una vidriera nueva que se va a instalar dentro de unos meses, que la pagaba el deán antiguo, el deán que se retiró. Y claro, necesitaban saber dónde se iba a reubicar esa vidriera. Las opciones eran... Bueno, botouse moito tempo decidindo, non? Porque quitar unha tracería do siglo XVI, pois parecía así un pouco complicado, non? Entón, bueno, pois falta informes, non sei que, tal. Non se sabía tampouco moi ben se toda a escultura iba a estar ben, porque os nervios que acometían, pois podía ser que hubieran jodido a escultura. Tampouco é fácil colocala dentro, por hai moi poquito espacio. Estanqueidade, demais, para remates, porque xa empeza as molduras dentro.
O sea, foi unha decisión así que botou bastante tempo, non? Ao final, pois, eu non o hubiera feito, porque son un cagao, pero estes son todos moito máis atrevidos e dixeron, sí, hai colocada dentro. E o obispo tamén. Pois, ala, a colocada dentro. Sí, al final... O sea, Patrimonio que dixo. patrimonio, Patrimonio, el primer bueno, día fueron dieron así un dudando, respingo ¿no? y dijeron, vaya liada, Claro. pero Hombre, sí, luego supoño que como a enseguida... nós non querían meterse en líos, non? Se a colocas onde está... Este tampoco dijo, nos quedamos como Vamos a estamos. complicarnos la vida Luego al aquí, final ¿no? todos, a ver, cuando le empiezas a dar bueno. vueltas y ves, no era el mejor O sitio. máis grande da Catedral de Orense sería o seu primeiro encamisado das torres. Bueno, pero eso para a próxima. Para la próxima década. Pediuse no plan director facer unhas cartas para ver como estaba o lío por dentro. Como decía o Jaime Quesada, dixo que era a torre máis chapada do mundo mundial. O sea, porque ese encamisado, cando se agritou a torre polo rayo, porque estaban nas calles das tiendas, e obligaron a encamisar a torre porque dicían que se iba a caer a catedral. Entonces é un encamisado que está... Fixéronse, agora cando se estuvo con estas obras fixéronse máis as catas, fixéronse unhas catas e a cousa é máis compleja aínda, non? A torre debeu estar caindo de En verdade. estado de ruína, O sea, sí. En estado de ruína de verdade. Está moi agrietada. Sí, está moi agrietada. Entón ten todo encamisado, non é só un encamisado, sino que aparte dentro tamén tuvo reformas de importantes para que non... Y toda la planta... Entón hai un batiburrillo aí, o David, que é un canteiro así moi ilustrado, pois anduvo facendo cábalas para ver o que se fixo e a verdade é que é unha cousa compleja. Debeu estar moito máis jodida do que decían. Ahora fixeron unhas catas ali para ver como era, hai o pavimento de como se subía inicialmente e tal, volveron tapar todo. O sea que, Lo que no tapamos es una de las catas que hicimos en la cámara de abajo, que esa está... O sea, la torre tenía como dos cámaras, una en la planta baja y otra a nivel intermedio, y la de abajo está totalmente rellena de piedra. Pero que é intuitivo, eu penso que é máis problema de cimentación que a propia estabilidade esbelte da torre, porque a torre é, vamos, esbelta non ten nada, o sea, é unha torre maciza e todo. Sei que seguramente pues, hai un pequeno problema de cimentación. En alguna zona de cimentación pois que non é granítica, non? Entonces hai un pequeno cedimento. É unha pena non recuperar a torre original. Sí, con ¿no? el pasillo. Bueno, pues al final aquí lo que dice Manolo, se tomó la decisión de dónde la colocamos, después de darle muchas vueltas y muchos informes y mucha gente opinando y todos remando hacia el mismo sitio, pues tomamos la decisión de que retirábamos la tracería, esa tracería de 1600 aproximadamente, finales del 16, principios del 17. Bueno, os voy a enseñar el proceso así muy rápido de... estos son trabajos de restauración, del desmontaje de primero de las vidrieras, luego de esa tracería. Bueno, para que veáis cómo estaban llegando lo que son los nervios de piedra contra las figuras escultóricas. Bueno, ya en proyecto habíamos hecho como una pequeña cata con un andamio que montamos ahí hasta la base del arco y habíamos furgado en uno de los nervios porque el miedo que nosotros teníamos es que las figuras estuvieran lesionadas, ¿no? Porque, y bueno, al final lo que hicieron fue, hay alguna zona que está dañada, pero en general se conservaron bastante bien y aún siendo un poco bárbaros al colocar la tracería en el medio y la vidriera en el medio, tuvieron cierto xeito porque metieron lo que eran los nervios directamente entre angelote y angelote y acuñaron, o sea, no cajearon ni hicieron excesivo daño, digamos. Bueno, aquí veis los restos, cuando retiramos las vidrieras, pues como era un semicírculo, para regularizar toda esa zona, porque los angelotes, ahora lo vais a ver, tienen mucha volumetría y van haciendo entrantes y salientes, pues todo eso se rellenó. Pues había morteros, había restos de tejas, había restos de ladrillos, bueno, para conseguir pues poner los vidrios con esa forma semicircular. Bueno, estos son procesos de desmontaje de lo que es la tracería y por aquí ya veis empezando a asomar lo que es el arco limpito y liberado.
Bueno, aquí ya teníamos desmontado todo, faltaban todos los procesos de limpieza, ¿no? Esto, debajo de lo que veis, pues hay películas de ennegrecimiento, costra negra, había tratamientos que se dieron a lo largo de los siglos, pues a lo mejor de encalados, de morteros, de cal. A veces, en lugar de limpiar, le daban pues como una capa de mortero o una capa de un encalado que cogiera el color de la piedra y pareciera que estaba limpio, y dejaron igualmente lo que era la suciedad y las costras debajo. Entonces nosotros, en el proceso de limpieza con los restauradores, pues se fueron encontrando muchas capas sucesivas. Todo este trabajo hay que ir haciéndolo pues con bisturíes, es mecánico pero totalmente manual, salvo al final que se utilizó en los restos de costras y de películas de ennegrecimiento que no se podían retirar o no se daban retirado ni con limpiezas químicas ni con limpieza mecánica, pues se utilizó microproyección a muy bajita presión. Bueno, aquí veis parte de los procesos de limpiezas, pues con los bisturíes, y está aquí una de las restauradores, pues con el cepillito de dientes aplicándole ahí. Bueno, tenéis ahí ya la arcada después de finalizados los procesos de limpieza. Bueno, y después de eso lo que teníamos que hacer era pues hacerle una carpintería para la nueva vidriera, ¿no? Y se optó por llevarse esa carpintería, la colocamos en lo que es el interior, por detrás de la arcada escultórica, para que queden todas las figuras y toda la volumetría al exterior. Y se hizo, como os comentábamos, pues en latón. Es una carpintería, cada uno de los perfiles son triples pletinas de latón. No sé si la veis. Bueno, se hizo primero se premontó en taller, toda. Se desgajó en piezas. Pues este primer arco, el más pequeñito, se consiguió hacer entero, y el segundo también. Lo que son las radiales son elementos independientes, y luego los dos arcos siguientes, que son mucho mayores, pues van, creo que en 3 piezas, si no me equivoco. Porque claro, hay que trasladar esto, pesa bastante, y luego izarlo y manipularlo allí entre 2-3 tíos. Entonces tenían que tener una dimensión y unos pesos pues que fueran manejables. Bueno, veis aquí el herrero, que es un manitas también. Con él vimos como un sistema que es casi como un machiembrado. Prácticamente toda la carpintería va mediante tornillería, atornillado. Hay muy poquita soldadura, porque es latón, es más complejo y menos fiable la soldadura en el latón que en el acero, por ejemplo, y entonces se hizo casi toda atornillada. Bueno, y tenéis aquí pues unas imágenes del proceso de montaje. Aquí creo que lo veis, son 3 pletinas, triples pletinas, y la del centro va rehundida para que no coja tanta sección. Al final son 6 centímetros, 2, 2 y 2. Bueno, y tenéis ahí lo que es la traza. Después de darle unas cuantas vueltas, bueno, llegamos a la conclusión de que no estaba mal, ya que habíamos retirado la tracería del 16, de que la nueva, aunque no fuese la tal, recuperase la memoria histórica de esa tracería que existía en el 16. Que al final la distribución que tenía hecha no estaba nada mal trazada, porque iba dejándote, cuando te explica el vidriero cómo se hacen las vidrieras tradicionales, pues hay unas limitaciones en superficies de lo que puede ser cada panel, que se mueven en torno a 1 metro cuadrado aproximadamente, entre 0,8 y 1 metro cuadrado. Entonces, la original ya estaba, esos quesitos que se generaban, pues tenían más o menos esas superficies, y además, pues tú visualmente, lo que eran las diagonales, pues no interferían con los ángeles porque eran radiales y iban entrando cada 2 angelotes. Entonces, bueno, al final mantuvimos esa traza, probamos más diseños y llegamos a la conclusión de que estaba bien mantener esa traza, que se siguiera leyendo, aunque mucho más finito, el diseño que existía del 16, que de alguna manera perviviera eso, y incorporarlo en la nueva. No sé si queréis comentar alguna cosa más.
Pois- Hubo un momento cando se fixo o plan director da catedral, entre outras cousas, cambiáronse carpinterías e fixose a proposta no plan director de que as carpinterías que se fosen renovando que fosen de latón, porque era o material que parecía máis noble e demais, e E xa se cambiaran máis xa había moitas carpinterías. carpinterías cambiadas, o sea, xa había... Freixedo xa cambiara a Había carpintería. carpinterías, Claro. as de toda a zona da fachada sur e tal, onde está as bucherías e demais, esas están de latón, teñen as reixas de latón, ademais moi ben executadas, esas fixeras Argimiro tamén, non? Sí, están Padre. moi ben Por la zona executadas. ten moitas ventaxas sobre outros materiales. Primeiro, Sí. que embellece moi ben, o sea, e o propio óxido que se oxida acaba, o sea, xa o protege. O que non pode facer con latón é estar limpialo continuamente porque entonces degradase. Pasa o mismo a cousa satánica do córten. O córten tamén se oxida e o propio óxido do córten evita que se siga degradando, non? E eu penso que precisamente o latón, cando está con máis prestancia, precisamente cando está oxidado, non? Sí. Xa. Que colle un marrón oscuro que entona moi ben coa pedra, non sei. Sí, este doradete que queda aquí, que, bueno, Manolo decía que, bueno, es que no está mal, que tal, pero la intención es había que va a un- envejecer y va a quedar con ese marrón que Había un comenta. constructor en Xinzo que lle chamaban o bacheador, que cando fixemos ali unha casa, no final o canalón puxémolo de cobre, non? E entonces decía que, claro, cando vía brillar arriba o cobre, o bacheador decía, hombre, sois como en el Escorial, que con el dinero que sobró los últimos ladrillos los pusieron de oro. E isto é un pouco mismo, non? Os ladrillos de ouro agora aquí. Todos os materiales se oxidan, incluso o ouro, que pasa que o propio óxido que protexe logo a alma do material. Entonces o latón, o único problema que ten o latón é que é moi caro. Eso sí é verdad. Y que suelda mal. E permite, sobre todo, hai moitas zonas da catedral que é un acerto que sean de latón, porque as carpinterías de madeira acababan necesitando unhas seccións, e son ventanas que son pequerrechas, e acababan necesitando unhas seccións que ao final non quedaba nada pro vídeo, non? Entón, eu penso que foi un acerto que se decidise no plan director. O sea, que é un material nese nivel noble. Teníamos claro que teníamos que ir a metal, ¿no? El arco tiene unas dimensiones, así que se ve chiquitín, de unos 7 metros. O sea, la carpintería de latón tiene 7 metros en lo que es el diámetro. No llega, pero le falta muy poquito. Entonces, el acero inoxidable, además, es como mucho más... No, el contamino acero inoxidable, incluso que o Duro. 36 acaba se oxidando. Eu penso que na Y esto próxima envejece muy bien na con el próxima movimiento. generación, Outro ciclo de Siri, o que realmente o sustituto do latón vai a ser a fibra de carbono. O Kevlar. O Kevlar. Bueno, pois... Iso é.